Como anticipo a programación que desenvolverá no mes dos libros, o Concello de Ribeira volve convocar o concurso escolar de marcapáxinas. Poderán participar os cativos de calquera centro de primaria do municipio, que fará chegar as creacións dos alumnos ao xurado. Todos estes deseños que se reciban por parte dos escolares do municipio terán unha duración para recibir eses proxectos hasta o día 15. Por iso, despois faceremos a selección co día 23 de abril, despois faceremos unha exposición de todos eles de todos cantos se reciban. Os deseños que veñan nos marcapáxinas teñen que ser con alusión ao tema da lectura, que intentamos facer con eso, unha alusión á lectura. As edades comprendidas serán de primaria. O obxectivo deste certame, que acada xa a súa quinta edición, é fomentar o hábito lector entre os máis pequenos, que destacan entre os usuarios da Biblioteca da Ribeira. A Biblioteca Municipal de Ribeira, para o Día do Libro, 23 de abril, queremos lle dar un especial protagonismo aos rapaces, como vimos facendo xa nos últimos 5 anos, e para iso convocamos este concurso de marcapáxinas destinado a alumnos do ensino primario. Queremos lle dar este protagonismo porque non en van o 35% dos socios activos, é dicir, dos socios que levan libros en préstamo son menores de 14 anos e o 43% dos préstamos que se fixeron o ano pasado tamén o fixeron menores de 14 anos. O gañador recibirá un diploma e un lote de libros. Ademais, o Concello editará o deseño nunha tirada de marcapáxinas que se entregarán como agasallo na Biblioteca Municipal.